Bueno, a min o primeiro ano foi moi mal. Moi mal, porque, claro, eu tiña 17 anos. Bueno, 18. Bueno, claro, eu viña acostumbrada de traballar no campo, con miña nai, e así, era unha vida moi distinta. A meterte detrás dun mostrador a levar así, para mí foi horrible. Pero bueno, despois xa, fume adaptando, bueno, despois xa. Ben. Ás 9 da mañán abríamos o bar. Hasta as 11 da noite, máis ou menos. 10:30, 11. Se ás 10:30 non había ningún cliente que pasaban todas as noites por ali a aquela hora, 10:30, 11, cerrábamos. Porque non nos gustaba a nós a noite. A noite nos... Nos casi xa tiñamos os clientes fijos. Sí. Para o caso tiñamos os clientes fijos. Aqueles clientes que viñan, pasando esa hora xa tampouco xa non viñan, Nos era aquilo, era fijo todos os días. Botaríanche un día hasta as 11 e pico da noite ou así, pero un sábado a mellor ou así que, pero non. Nos nunca cerramos máis tarde. Bueno, como duro non foi, pero bueno, había que estar ali porque, claro, non había outra cousa. Eu de principio xa che digo, leveino moi mal. Pero despois, bueno, xa me adaptei, despois xa me... Nada, non me... Home... Nós cos clientes tiñamos bons momentos. Eu recórdome, por exemplo, de persoas de edad, que, claro, falleceron novos. Do difunto de teu tío Chicho, do difunto de Nau, do difunto de Gelo, do difunto de... Esteira. Picho. Sí, Picho non. Que era chofer de Rebojo, que era chofer da... Iba por aí todos os días, como se chama? Pito. Do difunto de Pito. Irmán Pajarito, era o nome de Pajarito. Do difunto de Pito. Eu recórdome, por exemplo, que antes da miudía, o difunto de... o que tiña o Ferreiro, o que tiña os bigotes. Que tiña un bigote, que era... Testa. Non é? Testa. Arines. Non, Arines tamén. Pero digo eu... Testa. Testas, señor Jaime. Non, pero eu recordo o irmán, o pai. O pai do señor Testa, sí. O pai do señor Testa, sí. Que era un home... Que era a túa nai, porque eran familia. É familia por parte da muller. Da muller. Recórdome que iba ali xa despois de jubilado, tiña os bigotes, pois iba ali, tomaba o seu vaso de viño, unha lata de sardiñas ou de mexilóns ou tal, estaba ali ao mellor unha hora, botaba o seu pitillo e logo despois marchaba. Ese recordo moito, pero tamén recordo moito o pai de señor Chicho. Conocéchelo? Non. O pai de señor Chicho iba tamén por ali a tomar o seu viñiño, el vivía na parte de atrás, ali. E, bueno, o difunto de señor Gesteira, que tamén morreu xoven, que morreu tamén dunha hora para a outra. Saliu do noso bar e chegou a casa e morreu. E, bueno... Señor Paco da droguería, tamén. Sempre botaba ali tamén. Piragua, que morreu tamén xoven. Que queres que te diga? Moitos clientes, vos. Eu con dicirche que Moncho antes, agora tamén está, pero Moncho foi bastante enfermo. Estaba mal. Entonces había días que estaba na cama que non baixaba para nada ao bar. Tiña que estar eu sola, e máis Mari.
bueno, marido era pequeniña, pero bueno. E a miña nai. Eu jamás de los jamases, e mira que cerraba no inverno, e eu sola, a mí comigo nadie se meteu. E había algúns clientes que esperaban por mí a que eu cerrara. E estaba mamá tamén. Tamén. A que eu esperaban por mí ali, a que eu cerrara, e despois marchaban eles para as súas casas. Non querían que eu que quedara sola ali. Bueno, ese era Pompeyo, señor Tonú. Así, Eu teño unha anécdota de cando cerramos o bar, ou a taberna, como se lle queira chamar. Coña aquel papel donde ven no faro, tía me xeo. Non te deixo aí. Este. Sí. Ai, a ver, poñervos aí os dous, ponte con el. Ai, ese máis... É o mismo, Elisa. É o mismo, non? Sí. É o mismo, é o mismo. A jubilación, sí. Ponte ali con el, con este. Unha anécdota, Así? así non, No, aí está ben, despois grabo o papel. que uns días antes, pois, veu por ali un de Faro de Vigo a entrevistarnos e tal, pois, decir que había unha despedida para os amigos e para os clientes, tomar uns viños e tal, tal. Bueno, a partir das 8 da noite. E abrimos ás 8 da noite, pero cando se cerrou, cerraronse sobre as 2 da mañán. E recórdome que pasaron casi todos os clientes. Pero hubo un matrimonio que eu nunca os vin ali, non sei se son de Redondela ou... Eles estuveron ali, pero eu adrede, así que lle miraba o vaso vacío, enchíallo de viño, a ver se emborrachaba. Porque cualquier está media hora, un cuarto de media hora, unha hora, ou toma 2 ou 3 viños e despois máis, non. Veña. Fizemos unha despedida boa porque fixemos empanadas, fixemos chorizos, queso, xamón. Bueno, eso que se... Fixemos unha boa despedida para a xente e, bueno, ali hubo xente. Pero que te decir a ti, o día de Nochebuena, nós tiñamos o costumbre, por Nochebuena, de cerrar a noite e despois non abrir. E o día de final de ano, tamén. Sí. En Víspera de Reis, non. Abríase hasta a hora que fose. Pero en Nochebuena, a xente que estaba acostumbrada, e chegaba ás 10 da noite, miraba para o reloj... 10:30 marchaba. Veña que esta xente quere... A cena que facíamola ali no bar. E claro, cando eu tiña 60 anos, dixenlle a don Ángel, eu podíame jubilar con esta enfermedade que teño. Hombre, yo sí, pienso que sí, pero cuenta de que te van a descontar mucho, porque te faltan 5 años. Sí, pero usted bien sabe cómo estoy, sí. Y allí aún peor. Bueno, falei yo ao médico de Santiago. Médico, máis que un médico, era tiña aí o teléfono del da Seguridade Social. E dixenlo, si, hombre, tú con esa enfermedad que tienes, te tienen que dar la jubilación, pero claro, vas a perder algo. Fixo un informe e don Ángel outro, los informes de verdad, que non eran informes de mentira, eran de verdad. E fun ali a
a Seguridade Social, unha doutora, leo os papeles, tal, puxos así a mirar para min, e díceme ela, usted que trabaja? Pois yo tengo unha taberna ali dentro dela, e un despacho de vinos y tienda, por lo tanto es autónomo, sí. Pero usted le van a descontar mucho. Usted no podrá aguantar un poco más. Eso bueno. Dije yo, pues voy a intentar a ver si puedo. Dice, mira, con estos dos informes, usted consúltelo en casa. O con la familia o con amigos suyos, consúltelo. Con estos dos informes, viene mañana y usted está jubilado para la próxima semana. Y le dije como era mi turbulencia por dentro. Él fue aguantando hasta que Mari, é máis a muller de Miguel, quixeron comprar o traspaso. Bueno, chegamos a un acuerdo e jubileime no día reglamentario, o sea, no tiempo reglamentario, aos 65 anos. Así que non foi unha cousa que eu tiña na mente, xa de antes. Pero claro, a mí iba a descontar moito. Se non me descontara nada, eu xa me jubilaba aos 60 anos. E así foi.